O Partido Socialista, o Partido Popular e o Bloque Nacionalista Galego valoraron esta mañá os resultados acadados nas eleccións xerais na provincia de Pontevedra. Unhas cifras que foron analizadas de xeito moi diferente polos representantes municipais destas tres agrupacións. Os socialistas conseguiron revalidarse como primeira forza na provincia e manter así os seus tres deputados, algo que foi valorado moi positivamente por Tino Fernández. O resultado é bo. Mantemos os prácticamente o mismo resultado que en abril, pero tamén é certo que se presenta un panorama complicado, moi complicado a hora de establecer negociacións. Esperemos que a xenerosidade e a altura de miras de todos favoreza esa negociación e, sobre todo, que seamos conscientes de que todos os partidos democráticos temos que montar un cordón sanitario sobre os fascistas de Vox. Non podemos permitir que un partido franquista que odia as mulleres, que desprecia as mulleres, que desprecia a Constitución, poida ter algo que ver na xestión dun goberno. A satisfacción estivo tamén presente esta mañá na sede local do Partido Popular. Rafa Domínguez asegurou que o seu partido fixo un gran traballo a hora de conseguir cambiar a tendencia e de reducir a brecha que existía con respecto aos socialistas. Ademais, o voceiro municipal fixo fincapé na vitoria do Partido Popular en parroquias como Praceres ou Campañó. El Partido Popular está muy contento con los resultados, estamos contentos porque hemos reducido la brecha que había, estamos contentos porque hemos hecho lo más difícil, que es el cambio de tendencia. Cambiar la tendencia en la política es lo más complicado, pero no estamos contentos al 100% porque nuestra voluntad, nuestra intención y lo que quiere el Partido Popular de Pontevedra es ser la primera fuerza política. Hemos revertido la situación, hemos cambiado la tendencia, estamos por el buen camino, pero no estaremos completamente satisfechos hasta que no seamos la primera fuerza política en la ciudad de Pontevedra en todos los procesos electorales a los que nos presentemos. O terceiro protagonista desta xornada foi o Bloque Nacionalista Galego, que a pesar de non obter representación en Pontevedra, consegue regresar ao Congreso e cumprir así co seu obxectivo principal. Néstor Rego vai ser o diputado de Galiza, o diputado que represente en Madrid os intereses de todos os galegos e de todas as galegas. Non vai ser só un diputado por Coruña, non vai formar parte de ninguna procesión de caladiños e, ademais, dado o contexto de dificultade para chegar a uns acordos de goberno, o seu voto, a participación do BNG, vai ser decisiva e faremos que os intereses dos galegos e das galegas pues, estean outra vez na primeira liña. As eleccións xerais deixan, por tanto, unha gran satisfacción na mirande parte dos partidos pontevedreses, que poñense ao foco na vindeira cita coas urnas, as eleccións autonómicas.